Damos inicio á sesión plenaria ordinaria e o primeiro punto do orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións. A ordinaria do 18 de 1 de 2019 e a extraordinaria do 28 de 2 de 2019. Alguna observación? Votamos as duas xuntas, entón. Votos a favor da aprobación das actas. O punto número 2 é a aprobación se procede da modificación de crédito 12/2019, transferencia de crédito entre aplicacións de diferentes áreas de gasto. Se fai a modificación, sabes, por outros anos que se fai que temos dotado no orzamento a praza dun funcionario, unha vacante, que está dotada doblemente como temporal e tamén como funcionario. Entón, aí temos esa partida e o que facemos é 10.847,65 euros pasalo para unha valla peonil de obras, arreglos na escola do San Guiñal de pintado e lavado e estaba todo deteriorada a pintura, e tamén na Escola Unitaria de Vilacova, que están facendo un mete agua na aula onde normalmente se celebra, onde hai as actividades, e tamén onde está, bueno, onde se bota normalmente. Ali hai filtracións, puxemos calefacción, pero hai filtracións de abaixo, necesita un drenaje, dado que o terreno está máis alto, e necesita un drenaje alrededor do edificio, están facendo ese drenaje, e tamén como unha pequena acera que está deteriorada dentro do edificio para que se poda acceder a él, que a veces hai persoas en sillas de rodas que, tal como está, non é posible. As tres obras, as tres actuacións, tanto a compra como as actuacións de reparación nesas escolas, son de 10.847,65, que se fan a cargo da transferencia esta entre as aplicacións de diferentes áreas de gasto. Unhas están en servicios sociais e outra de ocio e tempo libre, por iso, se non sería unha modificación que xa faría de alcaldía, pero por iso ten que vir a pleno. Algún comentario? Non. Votos a favor? O punto número 3, a aprobación se procede da modificación de crédito 13/2019, que é crédito extraordinario para inversións financieramente sostibles financiados por o remanente líquido de tesorería. Son as gradas para o campo de fútbol da Silva. Sabes que hai unha primeira actuación que se fixo ano pasado, creo, un ano xa feito ano pico, que foi adecuar toda a parte onde está ahora a cantina, facer ali unhas gradas, cubrir esas gradas, e se adquiriu o compromiso pola miña parte de cubrir as seguintes, as outras gradas o antes posible. Se dotou, e agora mesmo que estamos con este orzamento, pois se procede a facerlo, vale? Para iso facemos esta modificación. É unha inversión financieramente sostible, que se fai pois a cargo do remanente, que son 16.214 euros. Votos a favor? Na parte de control, temos a acción de conta das resolucións da alcaldía, desde a 7/2019 a 143, e mocións, e o punto número 5, mocións por razón de urxencia. E aquí, donde vamos a votar antes de nada a urxencia, se vos parece, non, ten que ser antes de debatir, unha é a que antes a que comentamos anteriormente da modificación debido á modificación do réxime retributivo por razón de incapacidade temporal, hubo cambios e agora temos que facer a pleno como se queremos aplicar aos traballadores municipais que son temporais, porque os funcionarios onde xa está reside pola normativa estatal. Sabes que hasta agora, o sabemos todos que hasta agora, os primeiros días era o 50% que suplementaba o Concello, o 20º día cobraban os 75% dos traballadores e a partir de aí hasta o 20 pasaban no 21º día, no día 21, a cobrar o 100%. Houve unha lei de presupostos xerais do 18, se modificou
se modificou isto, e tamén en Galicia, que a Lei de Emprego Público de Galicia, no apartado que regulaba isto, tamén hai unha modificación que entrou en vigor o 1 de 1 de 19, e que permite que os concellos para o persoal laboral podan complementar hasta 100%, pero que se necesita acordo plenario. Non se trouxo antes porque non se dou este caso en ningún momento hasta o de agora, e non deu tempo tampouco a poñerse a facer algo cando había tantas cousas ausentes. Por iso traemos agora. Votamos unha ausencia de cada momento, verdad? Votos a favor da ausencia desta modificación. Como xa expliquei o contido, decir solamente que antes de traer ao pleno había que reunir a mesa de negociación dos traballadores, se reuniu, e bueno, foi aprobado, foi o día 21, que foi onte, por iso se mandou con profesionalidade, e o persoal, o que di, bueno, o único punto a aprobar era o seguinte, o texto: o persoal do Concello de Lousame que se atope en situación de incapacidade temporal ou licenza por enfermedade percibirá un complemento retributivo desde o primeiro día en situación de incapacidade temporal ou de desfrute da licencia por enfermedade que, sumado á prestación do réxime xeral de seguridade social, alcance o 100% das retribucións fixas e ordinarias do mes de inicio da incapacidade temporal ou licencia. Votos a favor de acordar complementar. E outra moción é, no orzamento, no capítulo 6, aprobamos que unha partida de, creo que eran 30.000 euros para o parque, para parques públicos. Pero nese momento foi unha cantidade que se dotou inicialmente sin ter un orzamento dun parque en concreto. Entonces, agora se estiveron facendo, pois, quitando algúns que estaban para arreglar, se mandaron a reparar moitos columpios que teñen arreglos pois facilmente solventables, e se vai a facer, que xa observarían que por parte dos traballadores municipais se fixo soleira no Saliñar, e agora está sin parque. Se pide o orzamento e a sorpresa é que eses 30.000 non son suficientes, con IVA e todo, o parque extende a 44.279,35, co cual se necesita 14.279,35 que se aprobaría con suplemento de crédito. E xa expuxen todo o contido para votar ausentes e para facer esta obra canto antes, porque está sin parque nunha zona que hai bastante afluencia de nenos, por o lugar en que está, por a población, porque acuden aos outros sitios, porque hai un establecemento comercial cerca que os pais acuden, etc. Votos a favor da ausencia. E como xa expuxen o contido da mesma, agora mesmo a votar ausente, se non hai nada que obxetar ou se quere comentar algo, comente, e se non pasar... Sí. O presupuesto. Xa está o desglose na memoria. Eso vino, pero me parece bastante elevado. Un parque, un parque. Sí, pois os parques son así. Mira, é máis, os presupostos que pedín antes de facer a memoria por parte do equipo técnico, moitos deles superaban en 5.000 euros esa memoria, por cual xa nos cuestionábamos facer. Entonces encarguei a memoria a estudo técnico, fixe a memoria axustando, sin ter en conta nada, e agora que se presente, que se quera presentar a licitación. Son carísimos os columpios, para ser amigos de 14.000 euros temos que retirar todos. Os vamos a retirar agora. E aí hai que facer un parque. Por iso non se fan todos un ano, senón se estarían feitos un en cada parroquia grande, pero que son carísimos. Poden mirar as facturas do que se colocou no punto de atención á infancia, o que se colocou no centro educativo Terradas de Castro, e a mí tamén me gusta, pero é elevadísimo. Se os faz homologados, se os faz de algo que dure, que estos creo que levan a cero, son de inoxidable, se faz o mesmo columpio, pero faz de madeira, dura menos, pero si en vez de 44 hai baixas económicas despois, pero lo sitúan en 35, pois de maravilla. Non está para colocar un elemento caucho, porque vai o caucho incluído, ou se leva unha tirolina, como hai espacio ali, e ese parque co tempo que pensamos é
se corresponde, se temos ocasión, é cubrilo, para que sea o parque, porque aí se presta para cubrir un edificio ao lado, un poli atrás, e que se pode xogar no inverno. Noutros lados pois é máis complicado, porque non sopla vento, sur, pero aí é obrigado. O pediron a bastantes persoas, me parece, porque iso se verá. Pero antes disso temos que dotar a San Xusto con os columpios, dotar a Vilacova, eliminar os asentamentos e dotarnos de algúns, polo menos en principio, e tamén a Camboya. E xa vería, pois un por parroquia, si, hai un Elesende, que está colocado nas quintas en Béxeres, está o Ascabe, que é pequeniña, pero está situado, logo hai un máis pequeniño en Frime, pero iban a Ascabe porque está ali o centro social. Agora se coloca para toda a parroquia de Tállera e en Lousame, a parroquia de Lousame, eu teño diferentes ubicacións, pero que serán no seu momento tratados. Como? Xa sei que a Casa da Cultura na parroquia de Lousame está, pero digo no lugar de Aldea Grande, hai nenos neste momento e se barallan dous sitios. Se fará despois tamén a urbanización. Non se pode facer todos a vez porque son carísimos, os espazos son carísimos, os elementos. Votos a favor? E para iso xa fixo o Concello a soleira cos obreros do Concello para intentar abaratar un pouco. O punto número 6 logo se pregunta. Vale. Hai dous decretos, o 19, as seis actos, e o 102. En referencia ao SAC, a adjudicataria solicita a documentación do expediente na que non o concedeu e viceversa. Por? Ben, en esa licitación estábamos no momento en que hubo unha baixa general e presentou unha justificación, vale, todo se aceptou, esa empresa está prestando o servizo, decía que leva prestando, con ese, o sea, as servicios sociais di que satisfactoriamente, os traballadores incluso viñeron aquí reunidos todos preocupados porque están contentos ou contentas, e nos encontramos con que a empresa pide non recurre nin denuncia aos pliegos, sino que di que non xustificou suficientemente. E estamos agora mesmo ante o Tribunal de Competencia, non? Sí, temos que mandar, estamos recopilando documentación para mandar o que temos. E que pode suceder? Non me vou adiantar. Pode suceder pois que atendan o que nos enviamos, ou que nos digan que, se non están de acordo, que temos que adjudicarlo a outra empresa. A nós nos gustaría que nese caso tuviéramos que volver a licitar, pero non sería así. Por qué? Porque, yo explico despois, non creo que sea a mellor opción para o Concello, nin para... Pero estamos aí, nós temos que responder o que nos pide, con total transparencia, porque por a parte de nós as cousas se fixeron ben. Tamén decir que en tanto é unha licitación complicada, é un contrato de servizos, hai que mirar convenios, me gustaría que vostedes pudesen comprobar, como pude facer eu a Secretaría e as voltas que tivo que dar a chamar a diferentes sitios, aclarar cal é o convenio aplicable, porque hai un que está derogado, hai outro que aplican sin estar e hai outro que, bastante complicado. O que si sinto que estén todos os traballadores complicados, me chega por todos os sitios, vinieron aquí, van a noia, porque eles ahora mesmo, claro, están satisfeitos na situación en que están e temen que esa situación non sexa a mesma despois. Nós non podemos garantizar que nada a ninguén, pero nós o que temos que aplicar é a lei de contratos e estas cousas son cousas que poden suceder, se sucede, hai que resolvelas. E tamén pode darse a situación de que a empresa
vamos a supoñer que aceptan a nosa opción, a documentación que lle enviamos e a argumentación que lle damos. Todo sigue igual, procederíamos ao contrato. Que non é así, que a adjudicarle a outra. Ainda pode ser que a empresa que agora resultaría desa opción perxudicada, que volvese a recurrir. Estamos nun impasse. A ver como se resolve. O que si sabemos é que a licitación, porque tamén estábamos preocupados, porque, a ver, non se fan contra os servicios neste concello, me parece que é o segundo. Non falo de suministro eléctrico, non? Non, de servicio, sí, eso que es un despois. Sí, eso é o mismo. Vale. Pero o primeiro... Este só sacamos coa anterior lei, pero ca nova lei... Ca nova lei debe ser o primeiro que temos. Entón, cambiaron moitos cambios, porque, bueno... Moitos cambios é complicado, pero nós a disposición do que nos digan como teníamos que facer. Alguna cosa máis? No decreto 31, nas obras do PAS, tanto carretera de Cruído como de Serbia, PAS. POS, perdón. É que pasa xa o de Cruído. Están acabadas? A carretera de Serbia. Oye, a de Cruído. Terminadas. Esas obras. A ver, a de Cruído, te refieres a que vai a Seoane? Non, esa non, son distintas. A de Serbia está acabada, é pintada. A de Cruído vai unida, é o mesmo proxecto, se recorda vostede que foi esa actuación, que a actuación de Figueiredo. E todavía están aí. E lle falta por pintar esa, e falta por colocarse unha avionda. E tamén pode ver que nesa carretera hai un espacio que está perigoso, que se non poñen a rota desa avionda tenemos que poñer nós. Eso non iba no proxecto. Que pasaba aí? Eso no seu tempo, eu cheguei aquí no 2003, eso xa estaba así, deberon intentar eliminar esa curva tan pronunciada e eu creo que ganaron un espazo que lle mandou facer eso, que indicara para facer esa actuación técnicamente, supoño, está para o meu modo de ver justamente ao revés. Por o que se fai ampliar todavía máis o ángulo de curva. O que se fixo é tirar o escombro que había aí, porque había un montón de terra acumulada, mandei yo retirar e que o alisaran. Entón, eles decidiron que xa que estaba ali, que non estaba igual, e que o asfaltaban. Para que pode valer por parte un autobús orille? Cal é o que pretende facer este equipo con esa carretera? Pois xa o pretendeu, ten un proxecto arriba, e era nunha... se fai unha curva pronunciada, e era este que é o que impide, o sea, é o que fai que haxa esa curva, eliminar, comprar, intentou comprar ese trozo dese terreo, pero o propietario pois non está por a labor, non estivo por a labor no seu momento. Co cal, cando se faga esa actuación, que se fará, terá que servir a expropiación desa que se empezarase desde máis atrás e se eliminará esa curva eliminando parte desa parcela que creo que o necesita. Se mellorou muchísimo firme, conserva o mesmo ancho, e posiblemente arriba, cerca da igrexa onde está o muro dunha vivenda que está en pedra, os traballadores municipais procederán a entubar esa baixada, porque é a zona máis estreita da carretera, pero xa é cousa, actuación nosa que non é un proxecto e non podemos exixir. O que si estaba un proxecto é o pintado, pero non finalizado. A de Serbia sí que entregaron, está sin facer a recepción, supoño que iremos a facer o... Queremos, que o vindeiro martes, que ten que ir tamén a señora secretaria, e, bueno, logo daremos conta, pero outra está sin acabar. Entón, na de Serbia, no proxecto non se reflejou en ningún momento o salto que se empatase ben a carretera cos accesos ás fincas, ou camiños, nalgún hai un desnivel de 10 centímetros. Vamos a ver, os accesos ás fincas, sempre que se fai unha actuación, donde hai tubos postos nas entradas, se repoñen por parte do Concello sempre, donde non os hai, porque a veces se bota terra para acceder ás fincas, e iso hai que ir ali, a xente que ten ese problema non o terá que comentar, porque fixemos en todos os sitios, eles traen o tubo e nos o colocamos. A día de hoxe, nadie fixo ese comentario aquí. Se alguén hai que ter ese problema, que agora non pode acceder, e ten que acceder, pois terá que comentar a obra, o que é o... Non me refiero tanto a acceder como que vai a romper o asfalto, sobre todo nos camiños. Eu pasaremos por ali eu pasei por ali, eu sei que o pavimento está genial. E aí, con 4 pasadas, vai a roletar.
O aglomerado aguanta bastante, non é asfalto, e vai cortado sempre así, salvo que remate na entrada, pero vamos a miralo, e en caso de que haxe que facer unha acción posterior, eu sei que eu firme sitio vivo, pintado tamén, e ojalá tuveramos todas as feitas. A outra parte tamén está, tamén se meteu para facer, eu xa dixen no primeiro momento que esta actuación era irrenunciable, dado que xa fixemos dous bacheos, que bastante, un aguantou casi un ano, porque as obras tardan en poderse ejecutar, xa sabemos de por qué, se roban, se licitan, etc. E creo que estamos facendo bastante rápido. Porque é unha vía que utilizan moito a parroquia, a parroquia de Frime, para vir desde a carretera de Santiago, atravesa por aí, e tamén porque utiliza a parroquia de Vilacova. Entón, creo que era irrenunciable para unha parte importante de dúas parroquias do concello. Esperemos que a outra apagamos o antes posible. Non é igual de fácil o trazado, porque o trazado que hai a partir de agora é máis sinuoso, cunha ponte, con protección de patrimonio, co cual respetaremos o ancho existente, pero bueno, firme queda para poder transitar, e en aglomerado, tanto o mantemento é menor, e a durabilidade tamén. O que se pretende é que nas vías principais, non en todas, que non pode ser en todas, pero que nas vías principais, nas que están clasificadas de grupo 3 no planeamento urbanístico, actuar, en que sea por as diferentes parroquias, pero como se está a facer, en tramos pequenos, porque se facemos todo nunha parroquia tardaríamos moitísimo a actuar na outra, e se fixo o acceso desde Cés hasta Frime, se fixo o acceso desde Confurco, outro troco, pero sempre na mesma vía, se está facendo en Camboño, se fixo en San Xusto, se está facendo agora na parroquia de Vilacova Serri, nas que son nosas. E bueno, a ver se un día vemos que, e aí sí que a mí me gustaría pedir a súa colaboración, se é que na Diputación, para que a vía que vai de Comparada a Beluso, que ten tramos bastante decimonónicos destes séculos, eu dixen varias veces, e tamén o digo en algunhas outras aceras das carreteras da Diputación, o digo na carretera da Xunta, que non estou facendo política partidaria, o digo na carretera da Xunta, na que vai desde Portogravo a Vilacova, que teña pouco tráfico, tería igual máis se tivese menos dificultade. E, bueno, eu creo que non poden estar as aceras que hai no Seguiñal, non pode haber as aceras que hai en Talla, na Naveta, porque non pasan cousas, porque... Vale, entonces, eu aí creo que tínhamos que ir toda a corporación sempre unida, olvidarnos de outras cousas e reclamarnos xuntos, sempre, todos. Vale, dale, olvidarnos, sei que non é o momento para decir eso, pero como vai haber máis tempos, creo que retomaremos isto despois do fragor da batalla electoral, e creo que temos que ir xuntos e facer unha petición conxunta por escrito desas vías. Sí, porque se deben separar un pouco. Non, xa se conseguiron actuacións, o sea, decís, sí, claro, cando foi de un goberno se fixo esas dos que van a Carantoña dentro do Seguiñal, e se arreglou a vía que vai desde a Ponte de Berrimes, o inicio da Ponte, excepto a Ponte que era por agua, un proxecto aparte, hasta a Aldea Grande. Pero igual, é que temos un atraso nas vías provinciais grandes, e creo que hai que facer, nos están falando de que nos metamos, estamos en Pato de Alcaldes, non hai que poder ir andando de un sitio a outro, claro, para poder ir andando de un sitio a outro, e menos emisións de CO2, e unha mobilidade fácil para ir en bici, pero é que algunhas carreteras non permiten casi nin ir en coche, e están mellor ahora mesmo moitísimo no Concello, creo que están, e iso recoñeceu o presidente visitando o Concello. Ben, alguna cousa non? Si, hai unha serie de facturas de GT Comunicación estratégica de 1.915 euros, van 3, unha por mes, para un proxecto de participación ciudadana. Sí. O proxecto de participación ciudadana se empezou, se fixo a presentación da primeira parte. Este pode acelerar que pon Somos Lousame, que se pretende a miña parte, porque tiña moita xente de Lousame, de diferentes ámbitos, que é ela que, bueno, acceda
E a partir de aí, pois tamén vai ser un elemento máis de que os cidadáns nesa plataforma tamén podan participar. Para iso temos que conectalo ca web, pero é un importe que hai que asumir e que este ano pois, non imos a poder rematar. Para que creen un mecanismo de que se poda ligar eso, ca participación, estar na web enlazado e que a xente poda participar aí. Saben, ahora mismo se fixo un esforzo grande, están colocándose todos os datos en transparencia, no portal de transparencia, está habendo tamén dentro da web xente que se dirixe ao Concello xa a través, facendo as peticións a través desa vía, e pretendemos que estáse facendo todo o posible para que no menor tempo poda a administración facerse outro tipo de xestións, como matricularse en actividades ou eso a través tamén da administración electrónica. Eso é os primeiros pasos, pero claro, teño que veñen unha vez a semana, entrevístanse con xente, graban, colocan, fixeron unha presentación a persoa da empresa o outro día na Casa da Cultura, había xente, non sei se tivo ocasión de, non me recordo, de estar, e seguiremos, se é posible, se non, creo que é útil e que se debe retomar. Todo clarísimo. E o que inovencia vostedes, por suposto, que tiven. Todo. Que de feito, bueno, iso creo que están rematando e entraría outra parte onde xa nos terían que habilitar ventanas para que nos podamos... Logo, o problema non é solamente isto, unha vez que eles retiren esas actuacións, que o farán, desde aquí hai que manter, colgar as iniciativas, recibir os concellos pequenos para manter este tipo de participación. Teríamos que dotar, cando dotan as ideas e os proxectos e os ideales que son para facer unha administración participativa, tiñen que dotarnos tamén do orzamento necesario para poderlo levar a cabo. Nos pasa igual de transparencia, hai que ter unha web, pagar a quen xestione o administrador da web, ter unha persoa que se encargue de meter os datos, porque non suben sós aí, hai que pasalos, e todo eso é un esforzo do persoal, con tempo do persoal, e que sería necesario ter alguén, o sea, unha persoa dedicada a ese tipo de asuntos. Por eso, creo que deberán nos municipios pensar que non solamente ideas que son maravillosas, participación cidadá, transparencia, todo, nós tamén necesitamos xente que poda facer eso, e para eso hai que pagarle a xente, e para eso hai que ter orzamento. E supoño que estarán todos de acordo comigo en eso. Mira que lle quedaban dinero neste mércoles, e non sei se lle quedaban 2 días máis por vir, pero que me dixeron, e, bueno, creo que finalizaría esa parte e pasaríamos a seguinte. A mí tamén me parece que todo, Na resolución 54, nas actuacións da depuración das aguas residuais SEBE. Pero na tal pregunta, perdón. A última, o sea, despois de Darío, que é o que falta aí? Despois de Darío, nada, solamente nós. Estaría todo. Hai unha parte da aldea, está unha instalación feita, de a parte, a ver, accedendo desde a carretera de Padrón, estaba situando, si por Pontefiero, accedendo da carretera de Padrón, accede a plaza onde está o pequeniño local dos vecinos, a aldea que está a marxe dereita tiña conexión interna, a que está a marxe esquerda tamén, e falta solamente un tramo que se abordará, pues, seguro antes, pero a actuación da carretera, a segunda, que traer un pequeno trozo de 20, pode ser 50 metros, pero hai que facer hai unha presa moi grande ali, e hai que facer un muro que vai no proxecto.